O Partido Popular de Poio quere abordar a regularización catastral nun pleno extraordinario. Esta mañá o voceiro Ángel Moldes presentou a solicitude no rexistro, despois de conseguir o apoio dos veciños que asistiron á asemblea celebrada o pasado domingo. En base ao cumplimento dese compromiso que adquirimos cos veciños, pois hoxe mesmo fixemos esa solicitud dun pleno extraordinario, donde o que solicitamos son, por un lado, que os veciños se lle baixe o tipo impositivo. Hai que recordar que en estes momentos hai máis de 2.700 afectados, pero máis de 5.000 cartas, que decir que hai veciños que recibiron máis cartas en este caso, personalmente. Actualmente o IBI en Poio sitúase nun 0,47, pero a lei permite rebaixalo ata un 0,40. Na súa proposta tamén solicitan bonificacións no rural. Que en base a eses cartos que vai ingresar o Concello a maiores se faga en este caso unha rebaixa dese tipo impositivo para que quedar equilibrado. Por outro lado, tamén pedimos as bonificacións daquelas explotacións e daqueles galpóns e explotacións agrícolas, porque entendemos que en este caso non supoñen un beneficio para os veciños, simplemente é un servicio que eles están facendo con eses galpóns, e como xa sucede noutros concellos, que non é nada novo que faga o Partido Popular de Poio, sino que é algo que noutros concellos está implantado, pedimos esas bonificacións do máis do 90%. Na sesión plenaria, Moldes buscará o apoio da maioría da corporación para sacar adiante a súa proposta, que asegurou é construtiva. Os veciños non tendrán que pagar máis do que pagaban ata a actualidade, e o Concello non vai a deixar de ingresar o que xa viña ingresando ata o día de hoxe. Logo, creo que é unha proposta bastante construtiva, que é unha proposta en positivo. O voceiro popular explicou que o pleno debería estar convocado nun prazo de 15 días.